María, bolechas, non? Hoxe imos cos clásicos. Ajá. É dicir, imos con un clásico protagonista e con outro clásico, porque a estas alturas, en lingua galega e para nenos, os bolechas xa son un clásico. Xa dentro de pouco xa son xeracións, sí, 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 non? Xa os pais poden pasar aos fillos, non? Xa son. Por eso, por eu eso. Coñezo aquí pais novos que xa no seu momento leron bolechas. É que xa é que hoxe os len os seus fillos. Por iso digo de clásicos, non? Uh-huh. Bueno, pois unha nova aventura dos bolechas, neste caso van a xeadería, e aquí os bolechas van hai unha amiga deles que súa nai ten unha xeadería, entón van tomar un xeado. O problema é que a nai marcha a facer uns recados e é a filla que queda encargada e que, o xeado, que cando está frío, endurece moito. Uh-huh. Entón, sacalo é complicado. Igual acaban todos os sitios, menos onde ten que rematar. Menos no cucurucho. No cucurucheño. Entón, os bolechas van a xeadería e o outro que te decía de clásicos, porque neste caso, sabes que os bolechas teñen varias coleccións e unha delas uh-huh. é os bolechas, as miñas primeiras letras galegas. Pois o título novo é Arredor de Ramón Otero Pedrallo. Acércanos aquí a un bon escritor galego. Pois é fabulador, sí. Que tamén o poden ler, bueno, non moito, pero algunhas cousas sí que as poden ler os pequenos. Bueno, que son para... Uh-huh. De feito, isto, o que está ben destos libros é que aparece un bolecha que se disfraza, hai unha foto real da persoa da que está falando, e entón disfrázase para parecerse, e vai contando un pouco... Sempre aparece un cachiño orixinal de algunha obra, dese autor, obra. Non? Uh-huh. E arredor deso, pois... Pepe Carreiro vai facendo unha historia, non? Uh-huh. E despois, ao final, sempre trae un pouquiño básico, pero bueno, da biografía, neste caso, de Ramón Otero Pedrallo. Deste personaxe, vale. Pois, recomendamos outra vez os bolechos, non? Bolechas. Os bolechas, esa, que poden ler os pais e os fillos. Sí, María, sí, porque que pasa de xeración, vamos pasando de xeración. Igual, non sei se o autor a Pepe Carreiro igual lle gustará moito dicir eso de que agora non, un pai, porque seguro que Pepe Carreiro non se sinte maior, e menos escribindo facendo os bolechas, sí. Nada. Pois non perdan ou non deixen de regalarlle os seus fillos os bolechas, estos do bolechas, a verdade que digo bolechos, bolechas. Os bolechas van a xeadería e unha pequena biografía, un achegamento a Ramón Otero Pedrallo. Ramón Otero Pedrallo.